Moitas veces inéditas, por unha parte, na nosa historia escasamente tratada, das 7 cidades de Galicia. Somos unha entidade comprometida cos servicios sociais. Por estes motivos, por os precisísimos, talísimo alcance desta proposta, é preciso destacar o cuidado da voz que se provido. Boas tardes, señor alcalde, conselleiro. O mito máis antigo vivo de Galicia, porque está desde as romanas, e empezamos con unha peza que é excepcional, porque aparece como Milagro. Aparece tentado de todo o templo, que está aí, é unha peza excepcional no ámbito antigo do Portugal. Entonces, cada unha delas tiña, hai en Coruña, hai en Noia, hai en Pontedume, en diferentes lugares, para ir a pedir este santo que ata todos os edificios, rúas, prazas, todos os elementos construídos por Concello de Villa. É dicir, podemos... Pois, acaba bastante. E o que vemos é que ese Aristóteles falado por... Isto é a discusión familiar, porque non decimos onde son. E ao final non perdeu a súa identidade, probablemente ten esa parte de cidade, esa parte de vila pequena, de vila media, todas esas maneiras de ser pódense atopar se un as busca, sobre todo as quere buscar con esa intención de topar moitas Pontevedras diferentes, a través da súa xente, sobre todo, eu aquí vexo sobre todo fotos de xente de troula, xente facendo cousas cotidiáns, xente vivindo, en definitiva. Por lo tanto, toda esa memoria que nos legaron, e toda esa memoria que nos teremos que legar os que dentro de moito tempo veñan a ver unha exposición como esta, esa é a nosa historia. Tanto, recoñecela, recordala e vivila e sentirse identificado, creo que é algo moi bo e que, por iso, facer eso fala desta historia que ten Galicia e desa identidade propia tan forte que nos recoñecen en tantísimos sitios.